Nos vales do Miño, entre os concellos de Chantada e o Sabiñao, confórmase un gran meandro digno de ser portada das mellores guías de viaxe no mundo. O Cabo do Mundo é un recuncho salvaxe e unha das maravillas naturais da Ribeira Sacra, rodeado de arte e viño. Desde o seu miradoiro, as vistas son espectaculares e xunto á tranquilidade que se respira fai deste un momento moi especial. A panorámica desde este balcón natural permite asomarse e contemplar os típicos bancais en desnivel da viticultura heroica e as súas rocosas montañas. Nas inmediacións é posible visitar varias igrexas románicas.